Imos coa información deportiva. Triunfo do EFM Concello de Boiro que segue inmerso na pelexa polo primeiro posto da primeira división feminina. As boirenses conseguiron superar o Calo por 1-3. Sobalía Vitoria, a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro non errou logo de 2 derrotas seguidas. As boirenses sumaron novamente un triunfo logo de gañar o Calo a domicilio, vitoria que permite ao conxunto adestrado por Miguel Ángel Ramos seguir na loita polo título. Este era un encontro marcado en vermello polas do Barbanza, xa que tiñan que poñer freo á xeira negativa. Sen embargo, as cousas non comezaron ben para a Escola de Fútbol Municipal de Boiro. Un balón longo sen aparente perigo converteuse no minuto 8 no primeiro tanto do encontro, o que poñía por diante o Calo. As boirenses seguiron apretando e tratando de poñer dificultades á saída de balón das locais, pero non obtiveron o ansiado premio en forma de gol, polo que se chegou ao descanso con 1-0. A proposta do Boiro non mudou na segunda metade e tras moito insistir conseguiron traspasar a defensa do Calo para igualar o marcador, empate que subiu o electrónico no minuto 71 e que levou a firma de Carla Sanda. As locais estaban encaixando o golpe cando Antía González deu a volta ao encontro co 1-2 no minuto 75. O tanto da tranquilidade fixose esperar 10 minutos máis, pero chegou en forma de penalti. Laura Alejo non perdou e no 85 colocou o que sería o definitivo 1-3. Con este triunfo as boirenses seguen terceiras e mantéñense na loita polo título, xa que Orzán, líder, e as Celtas B, segundas, están só 2 puntos por diante. Esta fin de semana, o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro regresa a Vista Alegre. O domingo, ás 5 da tarde, enfróntase ao Sardoma de Vigo B, 14º clasificado.